o cole. Estivemos facendo durante este terceiro trimestre un proxecto de lecturas compartidas. Chegou a matricular a casa para pedirvos colaboración, para ir ao cole a ler cos nenos. Entonces a proposta vai seguir para o curso que ven, o cal estanes todos invitados. E hoxe contamos con Lua Elia. Mándalo no cole. Isto xa non me gusta. Ainda non me empecé a ir e xa me están dando horas. Como me puiden deixar convencer? O de sempre, que agora non me vou aburrir, que hai moitos nenos para xogar, que vou aprender unha chea de cousas. Non o sei, isto non se me gusta moito. Hai algo raro e non dou sabido que é. Os avós, mamá, papá e a papelusa, o meu gato, están como agardando. Agardando o qué? Todos me miran de esquello, mellor quedo na casa. Paso moi ben aquí. Pido algo e logo mo traen, ainda que ás veces teña que chorar un pouquinho para lograrlo. Sentir a mano no ombreiro hoxe non me tranquiliza. Se me manda un conductor que guía o seu coche. Creo que eu son o coche e o meu destino é o cole. Como poden dicir que sí? E se choro un pouquiño, e se choro moito, penso que xa é tarde, todo está perdido. Alá vou, mellor dito, non vou, lévame. Dame algo de vergonza chegar deste xeito, pero o certo é que case todos os nenos chegan así. Isto acóugame, son normal. Algúns choran, ben, case todos choran, mas aínda todos choran. Eu tamén, pero de nada serve, gañáronos. Os grandes enganaronos. Dá a impresión de que o cole vai ser para sempre. E pensar que ainda non entrei, isto pasa por medrar. Dentro todo debe estar oscuro e sen fermosas cores. O meu amigo Dani di que hai barrotes para que non poidas fuxir, e tamén di que as mestras son feas como a bruxa de Branca de Neve. Dame moito apuro poñerme a berrar, pero teño ganas de facelo. A miña mestra parece moi boa, é moi pequena. Non ten nada que ver coa bruxa de Branca de Neve. Poida que logo cambiese que se convirta nun monstro como os que se ven na tele. Por se acaso vou estar atento, polo de agora vai indo ben. Dame na alma que non vou poder aprender nada no cole. A mestra non ten tempo de ensinarnos, porque non vai máis que levar nenos e nenas ao baño para facer el pis. A mí tamén. Creo que vimos ao colexio para facer pis a cada momento. Hai nenos que, cando teñen ganas, retorpense, xuntan os xeonllos e chupan o mandilón. Eu creo que non, pero onte non me dei conta e escapouse o meu pis. A mestra con sorriso díxame que tiña que avisarme. Foi moi boa, pero ainda así non se esqueceu de contarle a mamá. A mestra deu-nos follas de papel e ceras para debuxar. Miña nai, a mamá de Dani e a mamá de Xela, sempre que nos van destas cousas, fan nos milleiros de recomendacións. E a miña avoa di que as cousas para pintar nas mans dun neno chaman polas catástrofes. Porén, a mestra non nos dixo nada e sorriunos. E a min agariboume a cabeza. A mestra xa non sorrí, está moi anoxada. Todas as persoas maiores son iguais por máis que ás veces disimulen para que coes confianza. Non tan entendido que para debuxar e máis para pintar son mellores as paredes que as follas de papel. As paredes son moi grandes e se lles botas moita auga non engurran. Os grandes non saben destas cousas. Plastilina. A mestra deu-nos plastilina de moitísimas cores. Amosounos tamén as cousas que se poden facer con ela e como debemos amasar. Parece doado. Ela fixe unha casiña e quedoulle xeitosa. Gústame isto, creo que é o meu. Todo é un fracaso, o colexio non serve, non nos aprenden ben. Con famosa plastilina son ensaios fideos con todas as cores mesturadas. E teño o piso dos zapatos cheo de pegón de plastilina. Pero meus pais e meus avós din que lles gustan moito o que fago. Aos grandes gustan as cocalladas. Eis de regalar estas cousas para o seu aniversario. Que imos facer? Rafa, o terrible dame arrepios. A min e a todos os nenos e a todas as nenas do cole. Sempre ten fame, come o seu bocadillo e, logo, segue co do neno que ten máis preto. É grande como a roda de cargo, e os seus ollos son terribles. Xa non quero volver ao colexio. O avó sabe que estou asustada. Preguntou e eu contei. Estivo maquinando un bo anar e despois, con sorriso, dixo: Rapaciño, isto imos solucionar aquí máis tempo. Será certo? O avó dixolle a mamá que eu me prepararía o bocadillo para o cole. O facelo chiscoume un ollo.
abriu o pan e pediume que lle botase salsa brava, moita pimenta e unha boa fresada de sal. Imos de chamar bocata de lume. A idea gustou. No recreo puxen un pletiño de arroz, como sempre. De 2 bocados e sen respirar, comeu o bocadillo e, mirándome, espetou: "Dame o teu bocata, nano." Con rapidez deillo e con mesma rapidez marchei ben longe. Rafa abriu moito a boca e, dunha chantada, papou a metade. Logo todo se lle foi emberrar e volverse encarnado en chorar. El chorou moito e nos dimos a apartar. Agora xa non nos amora. Un hurra polo avó. O avó di que estas cousas só se poden facer en casos moi necesarios e nunca xa máis como bromas. Hai cousas realmente misteriosas. As manchas, por exemplo. Por que as nenas non as invaden? Elas vense sempre como se acabasen de sair de casa un día mañá. Eu creo que a roupa das nenas debe estar feita con algún tecido especial que repela as manchas. É iso ou algo así. Miña nai foi nena de pequena e por esa razón non me entende moito disto. E mira que yo explico unha outra vez. Calquera mancha que ande de por aí ven cara a mí. Eu, ainda que non faga nada, mancho. Meus pais din que o meu mandilón hai que poñelo só na lavadora para non contaminar. As contas existen porque existen os dedos. Isto é así e non hai máis formas que dar. Sen dedos non podemos facer contas. As contas difíciles saen mal porque non temos dedos a modo. Propoño que, para facer contas difíciles, saquemos os zapatos e as medias e usemos os dedos tamén para contar. Custa moito aprender, e ler e escribir, pero non resulta sincero, porque hai letras extrañas, como por exemplo o H. Son o H. Onde vai o H? Poñolle H a ollo. Ou escribirse con H, socorro. Aprender a ler e a escribir serve para moitas cousas. Para xogar os cubos, por exemplo. Encántame facer torres, castelos e murelas con letras e números. A Sal cambio de un cubo e teño Sol. A mamá cambio de 2 cubos e teño Mimi, que é o nome dunha amiga da tía. É como facer magia. Meus pais e meus avós sempre me dicían que debía almorzar ben para estar moi forte cando fose ao colexio. Agora xa o entendo. A mochila de tanto que pesa faime levar a cara case apegada ao chan. Despois de rematar o cole, seremos todos soldados. Quero unha mochila con rodas. Cada vez gustame máis ir ao colexio. Ali fixen moitos amigos. Teño amigos de 2 tipos. Amigos de papel, como eu lles chamo os libros. Porque cada libro que leo acaba por se converter nun amigo novo, que pode vir comigo aonde eu vai. Como meu fillo Xaquín, que marchou a vivir a outro país, pero levou canda el os seus libros. E amigos e amigas les chamo coleamigos, é dicir, amigos do cole. Cando levo moito tempo de vacacións, estou desexando que empece o colexio para ver a todos os meus amigos, para non estar aburrido e para aprender un mundo de cousas novas. Aprender é fermoso. O neno ou nena cae en todos nós, adícalle este conto a un ramillete de mestres que deixan o colexio, pero só físicamente, porque sempre quedarán nos nosos corazóns.